última hora que nos leva ata Ourense, porque menudo susto levaron nese lugar onde te atopas, Alba, un despiste que puido ser mortal. Unha muller non que iba aos mandos dun coche que acabou estoupándose contra ese escaparate que estamos vendo. Dúas persoas feridas, non, compañeira? Contanos. Así é, Rocío, esta vez a ver o burato que fixo ese coche neste escaparate na entrada do parking. O resultado foron dúas persoas atropeladas que, por sorte, están feridas leves, pero os danos materiais, sobre todo, a ver se non me callo, da tenda, agora os podedes ver, porque mirade o destrozo. Nuria, menudo susto que levachedes, non? Hola, bo día. Sí, pois un pouco. Ti non estabas nese momento, estaba a túa empregada. Como foi? Que che contou? Vale, pois nada, que ela facía un ratiño que acababa de salir daqui hacia o mostrador e que ela o único que sentiu foi acelerar moi forte, naquelo xa un golpe brutal e xa se veu todo que a pedra e todo, como podedes observar, eses trozos de parede, todo hacia dentro. É dicir, ela estaba aquí e, por sorte, uns segundos antes decidiu irse ao fondo da tenda. Sí, estaba no mostrador. Había clientes no momento? No, nese momento non, estaba ela soa. Menudo susto. Estamos a ver os estragos. Hoxe tivechedes que estar pechados. Sí, xa está todo un pouco máis ordenado, pero os danos son importantes. Porque os móveis moveronse todo. Claro, estamos a ver incluso o cristal, non? Os mobles, o escombro. Sí, está todo con daños importantes. Por sorte todo quedou nun susto, non? Sí, porque a señora do coche tamén está ben, a persoa que estaba mirando o escaparate con daños leves tamén, e Rebeca, pois gracias a Dios tamén ben, así que o máis importante está ben, agora queda arranxar isto. Pois sí, eso é importante. Moitas gracias, Nuria, por atendernos. Compañeiros, xa vedes o susto que levaron aquí nesta tenda de Ourense. Como nos dicía Nuria, por sorte, só foron danos materiais. Pois sí, pero puido ter sido unha tragedia, grazas, Alba, por esa última hora. Claro, imaginadevos, Xiana, o momento desa muller, Rebeca, non, da que estaban a falar, que estaba vendo bolsos nese escaparate, de súpeto, o impacto dun vehículo, Xiana. Mira, a sorte, ás veces un ten a sorte na vida, din que cando te toca, pero cando non te toca, porque foi a sorte de salvarse. Sí, de salvarse. Se non chega mellor algo que lle pasara antes, que grima. É cuestión de minutos, porque había uns minutos, había unhas clientas por fora. Segundos. Sí, non estivo de ser, como se adoita dicir. Sí, é verdade, non estaba ali. E agora terán que investigar, claro, as circunstancias, porque o que estaban contando aí era que dicían que era unha muller maior, anciana, que se puso moi nerviosa, que quedou en estado de shock. Para ela tamén foi unha situación nova, claro, tampouco contaba. De feito, non sei, compañeros, se podemos recuperar esa imaxe que estábamos vendo aí en directo, que nos estábamos dando a nosa compañeira Alba, aí están vendo da forza, porque ás veces eu non sei se somos conscientes, Gloria, como conductores, cando imos ao volante, que temos nas nosas mans unha auténtica máquina, porque entendo que por esa estrada non iría probablemente esta conductora a unha gran velocidade, pero iríase o coche e o estrago que provocou nun momento. Porque o mellor quería pisar o freno e pisou o acelerador, tranquilamente lle puido pasar. Pero eu sí que o penso, iso que decías ti, que non nos damos conta de que levamos unha máquina, sí que o penso en máis dunha ocasión. Digo, é increíble, vou a facer 300, 400, 500 kilómetros, cantas oportunidades hai de que eu non volvo ao que dai. Nun despiste. Ou mate a alguén. Que te estampas aí, Manel, con un escaparate. Sabes, dúas mulleres, o que decía Xiana, Fortuna, non? Que estaban aí mirando un bolso e que un coche le vas por diante. Compras mochila. Creo que o que está dicindo Gloria nos pasa cando temos unha edad. Sí, claro, hombre, claro. Porque eu digo, por exemplo, ahora cando salgo de aquí, teño que volver para Ferrol, cando veño para aquí veño máis contente porque hago paradas. Pero aí para lá, é que che pega o baixón e o vas pensando. Que non tes os mismos reflexos que tiñas cando tiñas 30, 25... Manel, pero é que, eu volvo a dicir, a edade deste personal de pola dereita, entende? Non lle ten medo a morte. Que va? Para nada. Porque non la vieron venir. Que piropo que nos chamou novos. Isto alegra, Bernardo. Por sorte quedou nun susto de Ourense. Sí, a verdade. E cun tema máis amable, imos tamén a Pic.